Que alegría nos deu que tamén se viralizara no TikTok a colaboración que fixemos cas Tanxugueiras. Se vou a bueu, non vou, eu vou. Se non vou, non vou, non vou, non vou. Se vou a bueu, non vou, eu vou. Se non vou, non vou, non vou, non vou. Pero eu non son de bueu. Que podo facer eu? Ben a bueu, ben a bueu. Non veñas, non vou, digo cho eu. É que TikTok está feito para cantar e bailar tamén música en galego, claro que sí. Otra vez sin querer, pode ser que saín. Como me pode pasar isto a mí? Non o sei, pode que sen querer non foras unha copiña de chi. Se son máis de 6 de 20, vesme ves e disme que me quedes hoxe para ti. Outra noite, outra copiña de chi. Hoxe non ia sair, hoxe non ia sair. Ese baile formou parte deste videoclip que podedes ver no YouTube, igual que o de Midas das Tanxugueiras. Música e baile aparte, o noso é descubrir partes do corpo ocultas ou descoñecidas. Veña, imos xogar outra vez as partes do corpo en galego nivel pro. A ver se sabes onde tes as virillas. Virillas. Pista número 1. Normalmente non están visibles. Pista número 2. É unha zona do corpo que tende a suar. Pista número 3. Depilación brasileira. Que? Xa o pillas? As virillas son as inguas. Inguas. Como linguas, pero sen L. Inguas e non inguas. O que ven sendo a unión entre a perna e o ventre. Pódenche doer as inguas ou tamén as virillas. Virillas. E como se di agujetas en galego? Pois moi fácil. Aguja dise agulla, así que agujetas son agulletas ou agulliñas. Que broma! En galego, agujetas dise maniotas. Teño maniotas nas pernas de tanto pedalear. Por certo, non hai maniotas en portugués. Só teñen dores musculares. E nesta semana en que TikTok foi noticia porque non admite campañas de publicidade en galego, tamén houbo que facer algo, claro. TikTok déixanos elixir preferencias de contido e idioma. E que pasa ca publicidade? Atrévete a poñela en galego. Vamos, ponme anuncios en galego. Cobarde! Sí, cobarde con V. Se incluíses o galego, sabería. E desa noticia tamén se fixeron eco os compañeros de menos dun minuto, que tamén teñen conta de TikTok. Pero que está pasando co galego no TikTok? A Xunta acaba de lanzar unha campaña para fomentar o consumo cultural. A cultura segue. E para dar a coñecela, quixo posicionarse en diferentes plataformas, como é evidente. E unha desas plataformas foi TikTok. Pois ben, esta rede social vetou a campaña por estar feita en galego. A resposta de TikTok: se a campaña vai ser lanzada en territorio español, ten que ser en castelán. Pero non vaiades pensar que é a única plataforma que actúa así. Google non permite os anuncios en galego, nin tampouco admite o galego como fonte de noticias. En Twitch non se pode etiquetar o galego como lingua nos directos. E Facebook non ten galego na versión móvil, aínda que si na do ordenador. Instagram e WhatsApp tampouco coñecen o noso idioma. Que vos parece? Parabéns, non pode estar mellor explicado. As bromas son bromas, pero nunha das tomas que fixen, dinme no papo de verdad, e ainda me doeu uns días, Facer TikToks tamén inclúe certos riscos. Digo cho eu.